que nos están a conceder, moitas delas, tamén sería necesario que o aportase. E ademais, nos están a conceder, pois, aducindo motivos variopintos, non? Tales como, por exemplo, a prescripción farmacéutica. E tamén xa algunhas denuncias por esa non concesión das prórrogas. Denuncias de profesionais, os que non se están a conceder as prórrogas, non por un motivo objetivo, digamos, senón, pues, por exemplo, polo número de prescripción de prescripcións de medicamentos realizadas, como se hizo, pues, fose un motivo relacionado coa capacidade ou non para continuar a súa actividade asistencial. Parece, pues, normal que se pida tamén coñecer o número de prórrogas, como tamén coñecer o persoal eventual contratado, porque recordamos que a señora Margarita Prado, directora xeral de Recursos Económicos, asegurou que se cubrían estas prazas con contratacións, algo que tamén é falso. Non todas se cubren e, polo tanto, deberán aportar aquí o número e os datos. Parece claro, pois, que ante a descapitalización humana no Servizo Galego de Saúde deberían vostedes dar a cara. Levamos perdidos, o dixen onte e antonte, 2 milleiros de postos de traballo públicos. Todas as jubilacións deberán cubrirse e sacarse, obviamente, a concurso estas prazas. Outro tema é tamén precisamente esas contratacións para cubrir baixas, permisos e vacacións, os que se referiron ás anteriores voceiras, que se reduciron un 50%, e polas que tamén durante esta sesión preguntaría a señora Mosquera. A precariedade laboral está a orde do día. Desgraciadamente, trátase dun problema que vende longo, pero que, ademais, en inicio da crise, acentuouse todavía máis, sobre todo con esa decisión de non cubrir as ausencias de persoal nas contratacións, o abuso do acúmulo de tarefas, tampouco unha cousa nova. O que pasa que, agora, a xestión é todavía, aínda, moito peor que fai anos, deixando a sanitarias e sanitarios, pois a mercede dos xergas é sen prácticamente ningún tipo de dereito laboral nin maneira de defenderse. Contratos dun día, habitual, incluso tendas listas e cerais, contratos para cubrir, pois, media xornada, un tercio de xornada dun día, calquer contrato é agora susceptible de movilidade interna, mesmo, pois, os contratos dos persoales estatutario con praza fixa, non? O vimos nas vacacións de verán, cando se les obligaba, pois, a moverse de servizo, cando realmente teñen a praza consolidada nun servizo determinado. E en canto ás propias formas de chamamento, non foi a iniciativa aprobada por maioría e impulsada por AVE o ano pasado que se comezaron a publicar, pero comezaron a publicarse dun xeito pouco transparente no FIDES. Imposible saber cando se fixeron os chamamentos das anteriores persoas, que persoa está traballando, que persoa non, que tipo de contratos, etc. etc. E a OPE, aquí tivo xa desfachatez a afirmar que se tiña feito unha por ano. Unha barbaridade, cando a Xunta en 2010 prometeu que ia realizar 4 procesos selectivos. Ata 2013 fixo un solo e nisiquera o examen foi en 2013, foi en 2014 e todavía están sen tomar posesión desas prazas. Do resto, nada, o persoal de enfermería e medicina e familia sacaron o decreto fai un ano e nisiquera está a convocatoria. A mí alucíname como son capaces de mentir sen ruborizarse, como no anterior pleno, dicindo que fixeran un proceso selectivo cada ano. Eu son eventual. E o último examen que eu realicei foi en 2009. Fai 5 anos. Vostedes, eu non sei se se oen cando falan, pero a verdade é que é un auténtico escándalo. Obviamente, imos apoiar esta proposición de lei.